Ola, que tal? Como estades? Espero que moi ben. E agora, ademais, contentos porque xa podedes salir á rúa, verdade que sí? Bueno, ainda que non podades estar no parque con outros amigos moito tempo, pero sí, polo menos velos. Alegrome moito. Eu botovos moito de menos. Quería estar un ratiño con vos. Polo tanto, que vos parece si facemos unha videoclase destas guais? Sí? Ben. Tiña que contarvos unha cousa. Teño un WhatsApp que me mandaron os osiños da clase, Pepa, Pepo e Pepín, xa sabedes, non? Pois mandaron un WhatsApp dicíndome que vos botan moito de menos e que vos mandan moitos biquiños. Tamén me preguntaron se recordaba desas cancións que preparábamos na clase. Eu dixenlles que sí, e puxeronse moi contentos. A verdade é que eu creo que as recordades todos, verdade que sí? Lembrádelas. Por que non facemos un repasiño delas? Parecemos. Vamos a empezar pola primeira. A ver, desde os máis pequeniños hasta os máis grandes, vamos a facer unhas cuantas cancións. De acordo? Ben, empezamos pola primeira. Aclaramos a voz. Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre, cuando tienen frío, su mamá les busca el maíz y el trigo, les da la comida y les presta abrigo. Bajo sus dos alas están quietecitos y hasta el otro día duermen los pollitos. Pío, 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 pío. Agora, a do burriño enfermo. O meu burro, doille moita cabeza, o seu médico deulle unha pucha vermella, unha pucha vermella, axiña curará, axiña curará. O meu burro, doille moito a garganta, o seu médico deulle unha bufanda branca, unha bufanda branca, unha pucha vermella, axiña curará, axiña curará. O meu burro, doelle o corazón, o seu médico deulle xarabe de limón, xarabe de limón, unha bufanda branca, unha pucha vermella, axiña curará, axiña curará. O meu burro, doenlle as pezunllas, o seu médico dixo que corte ben as unllas, que corte ben as unllas, xarabe de limón, unha bufanda branca, unha pucha vermella, axiña curará, axiña curará. O meu burro, xa non lle doe nada, o seu médico dixo que cantar e que bailara. Moi ben, pois agora vamos ca dos porquiños. Preparados? Pum, pum, quen é? Ábreme, porquiño. Ai, lobo, non che deixo entrar. Soprarei e resoprarei, esta casa derrubarei. E soprou e resoprou, e esta casa derrubou. Pum, pum, quen é? Ábreme, porquiño. Ai, lobo, non che deixo entrar. Soprarei e resoprarei, esta casa derrubarei. E soprou e resoprou, e esta casa derrubou. Pum, pum, quen é? Ábreme, porquiño. Ai, lobo, non che deixo entrar. Soprarei e resoprarei, esta casa derrubarei.
E soprou e resoprou e esta casa non derrubou. Papas de millo os tres comeron e o señor lobo nada lle deron. E, por último, imos cantar a canción de a cabeza sí, a cabeza non. Preparados? La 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 la. A cabeza no máis alto, co cabelo alborotado e dos olliños chantados, cada un no seu buraco. A cabeza, sí, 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 a cabeza non, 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 co seu movimento bailo esta canción. La la lan lan lan, la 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 lan, la la lan lan lan, la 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 lan. Unha fronte, unha queixada e unha cova singular. A entrada hai dous beizos e os dentes dentro están. A cabeza, sí, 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 a cabeza non, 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 co seu movimento bailo esta canción. La la lan lan lan, la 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 lan, la la lan lan lan, la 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 lan. Unha orella a cada lado para poderte escoitar e un par de buratiños que nos deixan respirar. A cabeza, sí, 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 a cabeza non, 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 co seu movimento bailo esta canción. La la lan lan lan, la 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 lan, la la lan lan lan, la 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 lan, lan. Que divertido! Pois agora aínda o imos pasar moito mellor. Imos coller uns bonequiños ou peluches para facer un gran baile. Vale? Eu tamén vou polos meus. Con 2 ou 3 chegan. Eu vou coller 3. Acompañadesme? Pois imos, veña. Preparados? Ben, pois de momento vamos a aprender unha canción moi, moi sinxela. Veredes, di así. La primavera ha venido, nadie sabe cómo ha sido. Ha despertado la rana, el almendro ha florecido y en el campo se escucha el cri, cri del grillo. Y bueno, a repetir, veña. Atentos. La primavera ha venido, nadie sabe cómo ha sido. Ha despertado la rana, el almendro ha florecido y en el campo se escucha el cri, cri del grillo. Aprendida? Ben, pois imos a cantar. Cada vez que a cantemos, bailamos como un bonequiño. Pero, en canto eu diga cambio de parella, hai que coller outro boneco distinto. De acordo? Imos intentarlo. Veña, collemos un bonequiño. Vou empezar por este. Vale? Empezamos? Listos? Xa.
La primavera ha venido, nadie sabe cómo ha sido. Ha despertado la rana, el almendro ha florecido y en el campo se escucha el cri, cri del grillo. ¡Cambio de parella! ¡Uy, uy, uy! ¡Cal! Ese! La primavera ha venido, nadie sabe cómo ha sido. Ha despertado la rana, el almendro ha florecido y en el campo se escucha el cri, cri del grillo. ¡Cambio de pareja! ¡Uy! ¡Au! La primavera ha venido, nadie sabe cómo ha sido. Ha despertado la rana, el almendro ha florecido y en el campo se escucha el cri, cri del grillo. ¡Ah, qué bonita! Ben, pois, sabedes o que vos suxiro? En vez de a bonecos, temos na casa os papás, a mamás, os irmáns, e incluso a veces os avós. Pois, en vez de bonecos, podemos dicirles aos papás, ás mamás, aos irmáns, aos avós, a quen sexa, que bailen con nós. De acordo? Vai ser moito máis divertido, claro que sí. Ben, pois, agora só me queda despedirme de vos. Despedirme de vos desta volta con un biquiño moi grande, e que sexades moi felices. Queremos moito. Mua.